Non se pode ser máis apardada. Victoria. Sí, cariño. Isto que levas posto é un vestido de boda, non? Non. Ben, sí, pode, non sei. Victoria. Sí, é un traxe de noiva. Gustan os traxes de noiva, que pasa? Non teño dereito. Que ten hoxe todo o mundo contra os traxes de noiva, Nada. Pero ti non vas casar, ou si? Non sei. Ven aquí. Vamos. Ven, imos falar un pouco. Ti e máis eu. Tranquilízate. E unha vez máis, contame que che pasa. Ai, non pozo. Por qué? Porque se cho conto vas pensar que son idiota. Sabes que iso non é certo. Veña, solta. O anel. Din o anel. Que anel? O anel. Sí, o anel. Pasei por diante dunha tenda de noivas. Agarda. Que? Victoria, Sí. ese anel non era para ti. Que? É da miña nai. Levaron ao restaurar e recollino esta mañá. Victoria, eu quero vivir contigo, pero creo que é un pouco pronto para pensar en casar. Aínda non nos coñecemos moito. Victoria. Sabía. Agora pensas que son idiota. Victoria.